están deixando de usar a cachola para imaginar. Que imos papar? A asamblea terá o próximo venres 12 de abril, recibido que en inglés. Calendario da obra humana. Pero eso queda para outra asamblea. Welcome a esta asamblea de monstruos. Gracias por estar aquí. Gracias polas vosas pedoretas. Imos comenzar. O meu secretario vai vos introducir o tema. Por favor, recibamos unhas fortes pedorretas. Guía brevemente non comía. Poderías explicarte un pouco máis? Sofix, claro, non alimentos. Precisamos que te expliques moito máis. Dixéralo antes. O problema é que os seres humanos están deixando a súa cabeza para imaginar e de que nos alimentamos nós. De cousas tolas, de soño, de conto, de chiste. Nunha palabra de imaginación. É a culpa de quen é das panteras. Sí, tedes razón, esa palabra dá moito medo. A partir de agora usaremos a palabra pantalón en vez de pantalón. Dou paso a expertas pantalóns para que nos explique mellor o tema. Bom día, veño a falarnos dos pantalóns. No mundo humano están por todas partes, nas tablet, nos ordenadores, nas televisións, nos móviles, nas casas, nas rúas, nas escolas, nos traballos e úsenos todo o tempo. Cando comen, cando xogan, cando falan, bueno, xa non falan, escriben. Cando van a dormir, cando compran, cando viaxan, cando están todos xuntos e ata cando cagan. Os pantalóns teñen absorbidos, xa non teñen que imaginar nin pensar, todo buscan a pantalóns e iso temos a deixarse en alimentos. Pois esta é a situación. Ábrense as tendas de Surserén. Eu creo que o que precisan son unhas boas tortas. Tortas con chocolate, con fresas con nata ou tortitas con mel. Esas cousas que tanto lle gusta a papá. Jaloló, encántame a comida. E penso que antes de comer deberíamos xogar un bo partido de fútbol ou un rebubio. Seguro que discuten, pero es que hacen esas pantallas. O baloncesto
e menuda imaginación. Eu creo que o que precisa é música. Imos montar unha boa banda e encher o mundo inteiro de música monstruosa. E cantar, precisa cantar. E unha conga sempre, maña toda. Sí, despois de tanto movimento, penso que precisan algo de tranquilización ou despexar a mente para imaginar cosas bonitas. Non quero. Hello, eu creo que temos que enviar unha mensaxe clara. Caminamos no ceo con grandes letras gigantes que se vexan desde todos os lugares do mundo. Socorro, pensa. Hello, eu creo que un pouco de té, un pouco de humor é a solución. Os humanos do meu país fan así, cuidado, un chiste. Pepino, como se dedica en inglés, doc, a veterinario doctor. Eu creo que teñen que ler, devorar libros, ñam, ñam, ñam. Libros de monstras, cómics, contos, novelas e poesías, ñam, ñam, ñam. Escoitar historias, ir ao teatro, falar, ñam, ñam, ñam. Privet, eu penso que todo o que propoñedes está moi ben, pero creo que deberíamos tomar medidas máis directas. Temos que actuar directamente sobre os cerebros humanos. Precisamos entrar polas orellas e coñer un par de tornillos novos para que empece a funcionar. Una eliminada, sí, xa que estamos dentro, podemos aproveitar para darles uns medallos e uns aluminios animados espabilados. Buenos días, eu tamén non creo. Acción directa. Temos que invadir o segundo e romper os pantalóns a cabezazos. ¡Ya! Imos tirar os pantalóns todos na lavadora cando se pon. Niso non sai ni. Eu creo que todo o que dicides está moi ben, pero os pantalóns tamén teñen cousas boas. Están películas cheas de monstros e a unha chea de historias e contos que van a imaginar. Tamén sirven para comunicarse, incluso desde moi longe. Va, imos xuntar todas as ideas, entramos no seu cerebro, recuperamos as imaxes que dicimos que as van imaginar, os chistes, os xogos, o teatro, a música, e deixamos que aparezan en todos os pantalóns do seu mundo para que recuperen a súa imaginación. E ñam, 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 xa podemos comer. Paréceme unha idea estupenda. Votemos que non este de acordo que levante un ollo.
vámonos das grandes ligas e agora penso que é tempo de celebrar Festa Ranchera! Últimas noticias da Asamblea. Parece que atopou unha solución. Así que se declara 3 días de feito oficial. Si é